O Mareantes Rugby Club vence na súa visita ao Santiago. 15 a 26 foi o resultado final que deu o triunfo aos rianxeiros. O rugby comarcal suma a nova vitoria na segunda Galicia. O Mareantes Rugby Club non fallou na súa visita ao Santiago Rugby Club e volveu a casa cun 15 a 26. Os dous equipos coñecense moi ben, amosan dos afeccionados un partido duro onde os de Rianxo sacaron a relucir o xogo combinativo e o talento individual. Con esta vitoria, os do Barbanza ensinan así os avances colleitados nas últimas semanas, que acumulan dúas vitorias e unha derrota en tres partidos, figurando como segundos na clasificación. A seguinte proba será no campo de Santa Golid...